Hoxe é un gran día, un bo día, non? Un bo día porque nestas eleccións houbo 3 candidaturas, houbo unha chamada a participación, pensamos que esa chamada pois foi ben recibida, non? E participou pois unha porcentaxe moi importante nestos comicios, non? Polo tanto, estamos de noraboa como universidade en xeral. Bueno, estamos nos moi contentos polos resultados acaídos, non? Teño en primeiro lugar que felicitar a todo o noso grupo, a nosa universidade, agradecer todos os votos da comunidade universitaria que confiaron en nós, e resaltar, non? Que claramente a comunidade universitaria quere cambio. Os datos globais así o indican, esa lectura que nos facemos. Sí, a ver, en primeiro lugar estou bastante satisfeita co nivel de participación, ¿no? Que superou en algúns casos máis do 70%, no caso do PDI, incluso PDIA e PTSAs, que foron datos moi elevados. E iso pois, é moi importante, ¿no? Porque o reflexo de que a universidade está viva, que hai dinamismo, que hai democracia e que todos pois, podemos expresar as nosas ideas, eso é moi positivo para a universidade. E logo, pois, con respecto aos resultados, pois, efectivamente, nos acabamos un segundo resultado que dentro do que tal, do normal, e o asumimos pois, con certa, digamos, prudencia, ¿no? Porque no momento pois, tampouco hai que botar campanas de amor, con responsabilidade, e o que temos moi claro é que pois, a partir de agora tenemos que seguir explicando o noso modelo, seguir traballando nese sentido, pois a todos aqueles que non nos votaron, que votaron outras candidaturas, porque pensamos que precisamos pois, seguir falando coa xente. Bueno, obviamente os resultados non son os que eu esperaba. Eu creía pois, ter un proxecto que iba a contar con máis apoio da comunidade universitaria, non foi así, e así o teño que asumir con humildade, con deportividade, se se pode decir. E nada, felicitar a Carmen García Mateo, que semella que é a que os resultados van a apoiar con ampla maioría, ainda que Belén Rubio tamén pasará a segunda volta, desexarlle a ambas candidatas a mellor sorte nesta segunda volta e que sexa unha segunda volta tan limpa e tan constructiva como foi esta primeira etapa da candidatura, e desexarlle a Universidade de Vigo que a decisión final que se tome o día 15 sexa o mellor para toda a universidade.